Vamos dar conta da axenda política de Marea para a semana que ven no Pleno do Parlamento, que comeza, en primeiro lugar, por asuntos relacionados co benestar. Existe un déficit estrutural de prazas, en xeral para as persoas dependentes, para que teñan dereito a disfrutar dunha vida integral, dunha vida completa, igual que o resto da cidadanía. Queremos levar este tema ao Pleno do Parlamento centrado nesta ocasión na comarca de Compostela e, polo tanto, presentaremos a problemática e reclamaremos un aumento de plazas de residencia para a atención directa a persoas con diversidade funcional na comarca de Compostela. En materia de medio ambiente, vamos a preguntar por un tema que nos preocupa, pero que lle preocupa a toda a veciñanza da comarca do Ulla, que é a situación real do procedemento de autorización da apertura da mina de Touro á vista da Lei de Avaliación Ambiental. Nos pensamos que a lei na mao o procedemento tiña que estar totalmente xa arquivado, finiquitado. Neste momento queremos saber por que ainda non é así. Despois, ainda esta semana podemos coñecer unha enquisa que é coherente ca do CIS, formulada fai aproximadamente un mes, sobre as preocupacións da cidadanía en Galicia. E a primeira delas é o paro, a situación de desemprego como principal ocupación cidadá, a idea de precariedade laboral, aquela xente que ten oportunidade de traballar e non salir de pobre, por culpa da temporalidade, dos baixos salarios, do traballo a tempo parcial. Entón, o que imos formular vai ser unha interpelación para poder dar pé a un debate político amplio sobre a avaliación das reformas laborais sobre o mercado de traballo en Galicia e a avaliación da situación actual, porque o que nos estamos atopando é unha insatisfacción da xente que traballa por ese traballo temporal, parcial e de baixos salarios. Tamén queremos preguntarlle á Xunta de Galicia pola súa intervención nun conflito laboral, neste caso dunha subcontrata de Sogama, Transportes Pacholo, por unha razón, e é que estamos vendo que en todos os conflitos laborais que hai en Galicia, a Xunta de Galicia se mantén a marxen completamente. Podían ter unha posición proactiva, buscando a mediación, buscando o diálogo ou buscando simplemente o cumplimento da lei, algo que moitas veces non se produce e se denigran as condicións laborais dos traballadores e das traballadoras, e, sin embargo, isto non se está producindo. O segundo tema en preocupación da cidadanía de Galicia é a sanidade. E iso é algo que nos vimos denunciando en numerosas ocasións aquí neste Parlamento ao longo de toda a legislatura, e parece que a cidadanía de Galicia sintoniza perfectamente con esta posición política. A situación da sanidade pública é mala, pero podía ser mellor, e ten causas, non é casual. Existe, polo tanto, unha visión cidadá de que hai que defender os servicios públicos esenciais, particularmente hai que defender os servicios sanitarios, e a Xunta de Galicia non o está facendo. Nos, unha vez máis, queremos traer esta problemática do maltrato sanitario a que Feijóo e os Sergas someten, en primeiro lugar, a cidadanía de Galicia, precarizando as condicións laborais dos traballadores e prestando un servicio peor, e, en segundo lugar, aos propios traballadores, aos que se somete a unhas condicións de traballo que son absolutamente inaceptables. Traemos tres temas que están vinculados con isto. O primeiro deles é a regulación das funcións dos técnicos de enfermería consonte a súa clasificación profesional. En segundo lugar, con relación aos puntos de atención continuada, queremos saber cales son as razóns do Goberno para non atender as demandas do persoal sanitario dos PACs, que son, como saben, máis equipos técnicos e a racionalización do tempo de traballo e o cómputo real do traballo realizado. En terceiro lugar, queremos traer de novo a problemática da atención primaria, a situación da atención primaria coa falta de recursos humanos e materiais. Saben que neste momento, agora, está habendo unha folga de atención primaria en Vigo, apoiada tamén por outras áreas, que está tendo un seguimento no día de hoxe de entre o 90% e o 100%. Son paros de 10 minutos por unha atención sanitaria digna. Está habendo paros que son parciais e que se fan simplemente para reivindicar, poder atender con calidade aos pacientes, para poder diagnosticalos ben, para poder levar a cabo unha atención sanitaria máis eficaz. Ben, iso tamén fía coa que queremos formularnos como a pregunta a Núñez Feijóo, e é consecuencia da constatación da precariedade laboral no sector público e da precariedade laboral nos Sergas. A falta de condicións laborais dignas de traballo empeora a calidade asistencial, porque fai que a falta de continuidade impida o propio coñecemento e o seguimento dos pacientes, dificulte esa relación médico-paciente que leva a un mellor diagnóstico, un mellor tratamento, un mellor seguimento, a unha maior confianza,
e, polo tanto, constatamos un maltrato sanitario tamén por esta precarización dunhas condicións de traballo que son absolutamente injustificadas, porque a necesidade de máis profesionais é estructural, non é circunstancial. E non pode ser que teñamos unha taxa de temporalidade próxima ao 30% e unha eventualidade en sectores como o da enfermería que aínda supera esta situación. Esta mañán o colectivo de Prosagap se manifestaba diante do Parlamento de Galicia. Tivemos oportunidade de falar co colectivo das enfermeras eventuais en loita. Adriana nos contaba que con 11 anos traballados concatenou 860 contratos. E isto todo con dúas oposicións, aprobadas en Galicia e outra máis aprobada en Canarias. E, ademais, sin dereito a estar de baixa, sin dereito a conciliar, é dicir, sin condicións laborais mínimas para poder desenvolver o traballo e para poder planificar unha vida con un mínimo de seguridade. Ben, pois nós queremos preguntarlle por isto a Núñez Feijóo. Por iso lle preguntaremos que vai facer para rematar coa eventualidade das traballadoras dos servicios públicos sanitarios en Galicia, singularmente co personal de enfermería, pero en xeral con todo o personal dos Sergas que neste momento está en situación de eventualidade. E estes son os temas que traeremos a semana que ven, centrados sobre todo en dúas problemáticas, o emprego e a sanidade. Se queren formar alguna cuestión. Quería preguntarle por estas dúas cuestións. Por un lado, se hai contactos no caso de senadores e senadoras que correspondería en Marea, se hai algún debate interno e, en definitiva, se antes do verán, a formación de verán, estarán ambos os dos situacións resoltas. Ben, en relación á situación da valedora do pobo, nos pensamos que tiña que ter dimitido en canto tivo a primeira sentencia de condena, unha vez despois confirmada por a emisión da casación no Tribunal Supremo. Pero o que vemos no perfil da valedora é o perfil do Partido Popular fetén. É dicir, malia que existan condenas, malia que existan evidencias, aquí non dimite ninguén se non hai unha inhabilitación directa feita polo Poder Judicial nunha sentencia de condena penal. Como non hai unha condena penal que inhabilite a valedora, o Partido Popular mantena, aínda sabendas, de que o que xa está declarado como probado en sentencia inhabilita políticamente e moralmente a valedora para exercer ningún segundo máis esas funcións. Ademais, o Partido Popular, por medio do escrito presentado pola valedora, nos quixo facer entrar nun xogo, que era o xogo de que nos poñemos de acordo para unha nova designación, vulnerando completamente os contidos da propia Lei da Valedoría do Pobo de Galicia, que non establece en ningún caso ese tipo de necesidade para poder levar a cabo un novo nombramento unha vez que o anterior valedor ou valedora é removido do seu cargo. Isto é algo que podía ter feito o Parlamento de Galicia, remover do seu cargo. Existen mecanismos para dispoñer unha transitoriedade a persoa, a institución da valeduría mentre non se nomea un novo valedor ou valedora, pero o propio Partido Popular quixo intentar distraernos do principal. O principal é que temos a unha valedora condenada por desviación de poder, condenada por despreciar absolutamente os principios de igualdade, mérito e capacidade, por despreciar os dereitos fundamentais, por violar os principios da lei de transparencia, e todo isto dito por unha sentencia, non dito polo vocero de Marea. E isto entendemos que a debería inhabilitar absolutamente. Que creo que vai pasar? Pois que a valedora vai aguantar ali hasta o final. Vai aguantar hasta o final porque o Partido Popular vai manter como mantén a todos os corruptos hasta o final. Esa é a marca da casa do Partido Popular. O Partido Popular non cambiou, sigue sendo o Partido Popular de sempre. Por isto é importante que ás portas dunhas eleccións municipais e dunhas eleccións europeas como as que temos o domingo, a xente non esquece isto na cabeza. Non esqueza isto cando vaya a votar. E é que o Partido Popular segue sendo o Partido Popular de sempre. O Partido Popular dos recortes, pero aparte o Partido Popular da corrupción, e que mantén os corruptos, e solamente os aparta cando hai unha sentencia que obriga. E, por lo tanto, non aparta o Partido Popular, senón tamén unha condena penal. Isto en relación á valedoría do pobo. En relación á designación dos senadores e senadoras de carácter autonómico, a miña pregunta, a miña reflexión en alto é a seguinte: como pode ser que parlamentos como o de Cataluña teñan xa decidido, e aparte con grande notoriedade e escándalo público, non? Quen van ser os seus senadores ou senadoras de designación autonómica, e no Parlamento galego ainda non se abría ese debate? Eso hai que preguntarlle ao presidente do Parlamento de Galicia. Porque unha de dúas, ou non chega o requerimento ningún do Senado,
e entonces non sabemos que fan outros parlamentos autonómicos, ou está aberto o prazo e é preceptivo facelo, e se está retrasando injustificadamente. Injustificadamente significa que se está retrasando para atender uns intereses particulares do Partido Popular, e vemos unha vez máis como o presidente desta institución xoga como presidente, como membro dun partido político e non como presidente neutral e equitativo da institución máis relevante a efectos políticos do noso país. Por lo tanto, a quen lle que facer a pregunta de por que non se abriu aínda ese debate neste Parlamento é o Partido Popular. Que por que non o fan? Pois seguramente estarán esperando a que pase as eleccións e algún deses alcaldables que non vai obter a condición de alcalde, pois mandalo para Madrid. Eso seguramente será o que está esperando o Partido Popular. Unha vez máis, xogar que as institucións públicas servindo a intereses particulares. Nos, en canto se faga esa convocatoria e en canto eso forme parte da orden do día, tomaremos unha decisión. Si se constituense as Cortes Xerais do Estado, que agarda en Marea de que poda acontecer no Congreso e no Senado estes 4 anos, con asuntos clave para Galicia, como pode ser a transferencia da P9, non sei se creen que é a oportunidade para profundizar no autogoberno de Galicia. Ben, nos esperamos desta legislatura que se constitúa un goberno con maioría progresista, que foi o que nos reclamamos nas últimas eleccións. Creo que todo o mundo está de acordo con que as eleccións anteriores, estas eleccións xerais, se produciron nun escenario de excepcionalidade e de concentración de voto alrededor dunha formación política para evitar o avance da extrema dereita. Eso foi parte do propio discurso político de Marea. Por lo tanto, nos o que agardamos é que se constitúa e que se invista un goberno de carácter progresista e que ese goberno comece a tomar medidas desde o primeiro día. E cando digo desde o primeiro día, estou me referindo, e xa o reclamamos onte, a que se aprobe un Real Decreto Lei por parte do Goberno do Estado onde se saque da subasta diaria de electricidade a enerxía proveniente de fontes nucleares ou hidráulicas. Por dúas razóns, porque estas instalacións xa están amortizadas, segundo razón, porque non teñen competencia xa real do mercado, e en terceiro lugar, porque sería, e esta é a razón fundamental, evidentemente, porque esa decisión permitiría abaratar prácticamente a mitade o custo do megavatio hora. Isto xa se fai en Francia, ten un aval da Unión Europea e nos permitiría viabilizar a industria electrointensiva do noso país en sectores como en Alcoa, en Ferroatlántica e outras empresas grandes consumidoras de enerxía e, polo tanto, manter o emprego, manter postos de traballo e xeración de renta e riqueza, pero, ademais, permitiríanos baixar o precio do recibo da luz. Polo tanto, acabar cunha das grandes estafas contemporáneas ás que somos sometidos como cidadáns. Como vostede sabe, trascendeu hai poucas semanas que existía un borrador xa deste Real Decreto Lei preparado polo Goberno Socialista, pero a presión das eléctricas, concretamente, entre outras, de dúas eléctricas das que participaban no seu Consello de Administración Felipe González e José María Aznar, impediron por esa acción de lobby que ese Real Decreto Lei vise a luz. Ben, pois nos o que esperamos agora é que o Goberno goberne con valentía e goberne tendo en conta o perfil de toda a ciudadanía que lle votou e por o que se lle votou, que é gobernar para os intereses das maiorías. E os intereses das maiorías é manter o emprego industrial en Galicia, que é do que vostede me pregunta, e, ademais, acabar ca estafa que todos os galegos e galegas recibimos a final de mes. Por lo tanto, eu creo que iso é unha prioridade. E unha prioridade que nos beneficia a nos como galegos e galegas e un debate moi presente que temos, pero beneficiaría tamén a todo o Estado. Por lo tanto, o goberno en clave progresista desde o primeiro día. Sobre si será unha boa legislatura para aprofundar no autogoberno de Galicia, en teoría, sí. E digo en teoría sí porque o Partido Socialista en Galicia leva reclamado desde este Parlamento nos últimos 8 meses numerosas transferencias para a comunidade autónoma. E, polo tanto, algo que nós, por certo, tamén apoiamos e das cales nos tivemos iniciativas propias. Co cal agora, tendo un executivo no Estado de carácter socialista, pois debería ser fácil afondar no autogoberno. Que problema nos vamos a topar seguramente? Pois que o Partido Popular non queira esas transferencias, porque Núñez Feijóo non cree na autonomía de Galicia. Non cree, nunca creu, non hai proxecto de Galicia no goberno ou no desgoberno de Núñez Feijóo, máis ben, e iso é algo que cada día constatamos cando nos reunimos con calquera sector da sociedade civil, con calquera sector profesional, con calquera sector económico, todo o mundo nos dice o mesmo. Antes con Fraga podíamos estar de acordo ou non, pero había proxecto, pero agora non hai proxecto. Non hai proxecto para o naval, non hai proxecto para a automoción, non hai proxecto para as universidades, non hai proxecto para o agro, non hai proxecto para as infraestructuras, e, polo tanto, nos o que nos tememos é que, ca excusa de que esas competencias non van a vir
todo ben orzamentadas que les quixeran, van a rexeitar esas competencias. E, por tanto, vamos a ver a ese PP antiautonomista que xa se retratou nos últimos meses do ganchete de Vox nas manifestacións en Colón. E iso é o que me temo que nos imos a topar durante os primeiros meses desta legislatura. Sí, e despois do acontecido despois das eleccións de xerais, das 28 de abril, que algúns integrantes do seu grupo non tardaron nin 24 horas en intentar moverlle as sillas, cree que vai acontecer o mismo despois deste domingo? Que vostede pode ter os días contados como portavoz? Ben, creo que temos de esperar a ver que pasa cas eleccións municipais. Nos creemos que a situación das xerais foi unha situación de excepcionalidade que todo o mundo recoñece a nivel político, non é unha cuestión exclusiva de Marea. Outras forzas políticas tuveron descensos importantes de voto no ámbito progresista a favor do Partido Socialista. O espacio das Mareas, eu confío en que o domingo teña unha considerable remontada e, por lo tanto, un considerable asentamento, tanto nas cidades como nas vilas medias e en todo o país. Se no ano 2015 o fenómeno das mareas foi esencialmente urbano e moi centrado na provincia da Coruña, sobre todo na provincia da Coruña, creemos que desta volta temos un asentamento global no conxunto do territorio, unha plantación especialmente importante na provincia de Pontevedra, e este asentamento e esta consolidación, na miña opinión, se produce por dúas razóns. En primeiro lugar, porque nós fomos capaces de poñer en riba da mesa a xenda política que nin o PSOE nin o BNG se atreveran a poñer. E vou poñer tres exemplos claros. A remunicipalización de servicios que estaban privatizados, a renda básica municipal e os orzamentos participativos, que nos levamos con carácter xeral a todos os lugares onde tuvemos oportunidade de gobernar. E, en segundo lugar, porque nos formulamos a política municipal non como fan outros como meros apéndices do Partido Socialista, sino como unha alternativa global de carácter transversal que pudese ser mayoritaria en concellos onde tuvemos oportunidade de presentarnos e xa a responsabilidade de gobernar no ano 2015. E esa é a razón pola que nos pensamos que os resultados deste domingo van a ser evidenciadores de que o proxecto político de Marea e o proxecto político das Mareas teñen moita vitalidade en Galicia e que, por lo tanto, o normal é que teñan un correlato tamén a nivel autonómico, a nivel nacional, mediante un espacio político de Marea forte e un grupo parlamentario forte.